Os traballadores da conserva saíron esta mañá á rúa en Boiro para reclamar un convenio digno para o sector. A de hoxe era a primeira das xornadas de paro convocadas para esta semana polos sindicatos. A outra terá lugar mañá venres neste mesmo escenario, na praza do Concello de Boiro, que incluirá ademais unha cacerolada. A de hoxe foi unha xornada reivindicativa, pero tamén de festa. Minutos antes das 12 da mañá, hora prevista para o inicio da concentración, a praza do Concello de Boiro foise ateigando de xente, na súa maioría traballadores das principais conserveiras da zona, pero tamén doutros familiares, amigos e veciños en xeral, que coa súa presenza quixeron apoiar tamén as súas reivindicacións. Dende a praza do Concello iniciaron unha movilización por diversas rúas do casco urbano, para facer así visible tamén o seu problema. Unha manifestación que tivo como remate o mesmo punto de partida, unha multitudinaria concentración, na que non faltaron pancartas e berros de consigna en contra da patronal, a que lle exixen a negociación dun convenio xusto, que garanta, entre outros aspectos, melloras nas condicións laborais dos traballadores e conseguir acabar tamén definitivamente coa fenda salarial entre homes e mulleres no sector. A valoración é moi positiva, igual que ocorreu xa no 21 de xaneiro, o paro é casi do 100%, prácticamente estamos con o 90% en todas as empresas e, polo tanto, é de satisfacción pois que ver a resposta que as persoas traballadoras do sector están dando de forma cívica o cerrazón da patronal a hora de poñerse de acordo a firmar un convenio, pero un convenio digno. E xa está ben de que nos boten a culpa de todo. Os sindicatos estamos pelexando por conseguir este convenio digno e xusto para todas as mulleres e todos os homens da conserva. Vamos a seguir pelexando ata conseguilo. Vale, despois de 40 anos pensamos que o convenio de conserva necesita un impulso grande para poñernos á altura do resto dos convenios do grupo de alimentación, vale? Como pode ser do lácteo, como pode ser das cárnicas, como pode ser incluso do metal. Queremos que quede constancia de que a parte social sempre tuvo vontade negociadora e quen está rompendo a mesa en todas as reunións é a patronal. Onte mismo, por exemplo, volveu outra vez a romper a mesa, non fixa novas datas de reunións e é o camiño que está levando esta negociación colectiva. Dende a patronal apuntan a que seguen abertos ao diálogo, sorprendéndolles a convocatoria desta folga no preciso momento no que se estaban achegando posturas entre as partes. Así culpa aos sindicatos de provocar esta situación, que responde máis ben a intereses partidistas, aludindo á proximidade das eleccións no sector, que serán o vindeiro ano.